A CIGA convoca concentracións nas residencias de maiores privadas exixindo melloras no convenio colectivo dos traballadores. No Barbanza, os centros de arte Ribeira e Noia serán os lugares onde se organizarán as movilizacións. Os traballadores de residencias privadas e centros de día comezan dende hoxe, da man da CIGA, unha serie de concentracións exixindo melloras no seu convenio colectivo, o aumento do seu salario próximo ao mínimo establecido por lei ou cambios nas condicións laborais son algunhas das peticións do sindicato. As concentracións comezan hoxe por toda Galicia e rematarán o 21 de maio. No Barbanza haberá movilizacións nas residencias de Artes, Ribeira e Noia. Consideramos que é momento de moverse, momento de intentar ir polo camiño da dignificación desta profesión, das residencias da terceira idade e de centros de día privados de Galiza, porque o convenio colectivo é un convenio colectivo soleto, no que faltan moitos direitos que nos entendemos que teñen que reconocerse e tamén fundamentalmente pola precariedade salarial que teñen neste momento, porque non é de recibo que apenas 1.100 e pico de euros se cobren líquidos mensualmente por persoas profesionais para exercer un traballo no que efectivamente fai falta moita vocación, moita posta a disposición, moita sensibilidade, suxeito a moitas circunstancias moi características, moi propias deste traballo e que consideramos que non se están retribuindo como debemos. Dende a CIGA piden así a dignificación do convenio nunha profesión que consideran fundamental no ámbito da política social e do cuidado aos maiores. O sindicato leva tempo recibindo as queixas de traballadores de moitas residencias e centros de día denunciando unhas condicións salariais que consideran atrasadas. Consideramos que é un convenio atrasado, que ten que actualizarse e, sobre todo, efectivamente, dignificalo con a percepción dun salario que sea digno para a profesión que estamos a falar, non? Entón, consideramos que é un servicio fundamental, básico, de primeiro orden, dentro do ámbito sociosanitario e que non é de recibo que estén cobrando exactamente o salario mínimo interprofesional. Isto non pode ser. Non dan crédito, porque en algún momento, en algún centro de traballo, en algunha residencia, chegou a adiantarse o salario mínimo interprofesional por encima da nómina de convenio, o cal tuveron que meterlle pluses para poder compensar efectivamente esa diferencia, non? E que pase isto nunha residencia, o último, desde logo. Que pasa que, bueno, efectivamente, nós sabemos tamén que as condicións propias do traballo, no que respecta ao tema dos servicios mínimos, teñen as mesmas características que un sábado ou un domingo, que prácticamente en todas as residencias que nós conocemos se está traballando con esos mínimos